Ola, que tal? Hoxe, se vos parece, imos facer un exercicio con arpexos que estivemos vendo na clase. Imos poñernos nun La e imos facer este exercicio. O dedo polgar imos poñelo na quinta corda e os outros tres na terceira, na segunda e na primeira. Imos deixar o último sen usar, vale? E imos facer 5, 3, 2, 1, 2, 3. 5, 3, 2, 1, 2, 3. Por que comezamos no 5? Porque sempre imos usar estas tres cordas como nota baixo. Se vos acordáis, estas tres cordas se chaman Re, La e Mi. Así que se poñemos un La, imos comezar no La, na corda 5. 5, 3, 2, 1, 2, 3. 5, 3, 2, 1, 2, 3. Imaginade que agora queremos cambiar a Re. Vale, pois se cambiamos a Re, temos que comezar dende a cuarta corda, porque se chama Re. Así que sería 4, 3, 2, 1, 2, 3. 4, 3, 2, 1, 2, 3. As outras sempre van igual. Entón, imos facer, por exemplo, un exercicio con La e con Re. 5, 3, 2, 1, 2, 3. 5, 3, 2, 1, 2, 3. E cambiamos a Re. 4, 3, 2, 1, 2, 3. 4, 3, 2, 1, 2, 3. Repetimos todo xunto. La, La, Re, Re. Vale? Imaginade que queremos facer un Mi. Pois dende a sexta, porque esta sexta é un Mi. Re, La, Mi. 6, 3, 2, 1, 2, 3. 6, 3, 2, 1, 2, 3. Facémolo cos tres. Empezamos con La. 1, 2, 3. La, La. Imos a Re, Re, Re. Imos a Mi e acabamos en La. Agora podedes preguntarme que o que pasa co resto de acordes cando non son nin as cordas de Re, nin La, nin Mi. Vale, pois imos poñer, por exemplo, un Sol. Nos xa dixen que só podemos usar estas tres cordas, entón temos que elixir unha das tres. Como truco, normalmente sempre vai ser a corda máis grave. É dicir, se nos collemos nun Sol e temos na sexta corda presionado un dedo, imos tocar dende a sexta, porque este 6 agora é un Sol. Vale, entón, Sol, 3, 2, 1, 2, 3, 6, 3, 2, 1, 2, 3, 6, 3, 2, 1, 2, 3. Imaginade que poñemos un Do. Pois, como non hai nin Re, nin La, nin Mi, ímonos a corda máis grave que estamos tocando aquí arriba, que é a 5. Vale, porque agora esta nota de aquí é un Do. Así que 5, 3, 2, 1, 2, 3. 5, 3, 2, 1, 2, 3. Vale? Imos facer agora un exercicio con Sol, con Do e con Re. É dicir, Sol na sexta, Do na quinta e Re na cuarta. Sol, 3, 2, 1, 2, 3, 6, 3, 2, 1. Vamos a Do. 5. Vamos a Re na 4. E repetimos. Sol, Do e Re. Vémonos no seguinte vídeo.